E logo temos as citoquininas, que son pois case o contrario das auxinas. Dicíamos que o etanol ten a capacidade de facer medrar de xeito horizontal as plantas para preparalas, digamos, para engrosalas e defendelas do medio, mentres que as citoquininas o que fan é xerar polas horizontais nas plantas. Tiñamos as auxinas que xeraban o estiramento apical das polas, dos extremos terminais da planta, e as citoquininas o que van facer é que de que as polas longitudinais, as que están dispostas todo ao longo do seu tallo, medren e denlle unha maior densidade de copa, por exemplo, se é un árbore ou unha planta pois cunha gran cantidade de follas. Tamén actúan un pouco á contra do etanol. Dicíamos que o etanol é o responsable de soltar os froitos ou as follas maduras da árbore, e as citoquininas, pola contra, son as responsables de manter as follas e os froitos enganchados á árbore ata que non están no seu estado óptimo de maduración. Ten un comportamento antagónico fronte ás outras sustancias que mirábamos ata agora.